Mañán é o día 8 de marzo, Día Internacional da Muller, un día en que todas as mulleres, dunha maneira ou doutra, saímos a reivindicar todas as medidas e as desigualdades que levamos sufrido ao longo de toda a nosa existencia. Dende o Concello de Soutomaior traballamos durante todo o ano co programas sobre igualdad en contra de violencias machistas. Por iso, mañán, cada un que colla o día que o manifeste como queira. Moitas iremos ás manifestacións, ás distintas manifestacións que fan as plataformas feministas. Nós, o acto principal que tiñamos pensado facer un pouquiño para visibilizar todos estes actos sería un proxecto que fixemos no IES de Soutomaior, no Colexio Santiago, dirixido a nenos de terceiro da ESO, en que os rapaces, a través dun programa que lle chamamos Xénero en Versos, a través do rap manifestaban un pouco todas estas cousas que eles queren ou creen que non son viables, que estamos loitando todo o ano por elas, e a programación tamén incluía a plasmación nunha das paredes do IES dun mural con un grafiti no que eles tamén estuveron traballando durante un par de meses con estes temas. Sería unha xornada de convivencia dos dous colexios, no que estaban invitados tamén o resto de rapaces, pero por mor do mal tempo que se viviu estes días, as paredes están molladas e non se pode realizar esta acción, polo cal trasladarémola para a semana que ven. Outra das accións que estamos abordando durante tamén todos estes meses é un programa que lle chamamos de empoderamento para o bo trato e o autocuidado, que consta de varias accións. Unha delas xa finalizou, que é un programa que se chama Namórate de ti, no que elas sacan un pouquiño aprender a quererse, o autocuidado, e que saquen todas estas cousas que teñen dentro, e que se queiran un pouquiño máis. Entón, a través da fotografía, se fixe un programa moi chulo, o cual finalizou esta semana pasada, e a partir do martes día 12, na sala multiusos estará exposto ese traballo a través dunhas fotografías que se fixeron elas mismas, e duns dibuxos que teñen un pouquiño de trascendencia o que elas queren transmitir. Con todo isto, o que quero decir é que a muller traballa durante todo o ano, a muller ten necesidades todo o ano. O día de mañán é o día de reivindicación, é o día de sair á rúa, non se vai a facer ningún acto especial no día de mañán, porque o día é para estar na rúa. Estar á rúa, protestar e reivindicar, nada máis. Eu, como concelleira de Igualdade, sigo dicindo que as accións teñen que se facer ao largo de todo o ano. Entonces, todo o ano traballamos cos nenos, todo o ano traballamos coas mulleres, e son 365 días sin parar. Para a semana que ven, estades convidados todos a ver esta exposición que é moi chula aquí no auditorio, e despois os outros programas podedes entrar na página do Concello ou na do CIN, en onde están todos estes programas nos que podedes formar parte deles. E, cos rapaces e aos pais quero agradecer aos institutos, lóxicamente, toda a colaboración que eles teñen para con nós, porque sin eles non sería posible. Sei que están super involucrados, puxéronnos todos os medios a noso favor, os rapaces están bastante contentos co traballo que se fai. Eu penso que, como dixen sempre, esa é a base. Entón, nada, feliz Día da Muller para todas e mirámonos na rúa. Moitas gracias.